As festas máis ou menos serían igual, pero nosotros íbamos en zocas hasta a festa e agardábamoslas nun silveiro e poñamos uns zapatiños. Non sabes, deixábamos a blusa escondida. Se eran fora do pueblo. Era o mesmo ayuntamiento, pero andando vai para máis dunha hora. Non se chega, da Villa Pena Trabada. Os bailes tocábamos a pandereta ali diante da escuela, que era unha das que tocaba, e bailaban os outros, que eran os instrumentos que había. Tocábamos dos outros do pueblo e relevábamos. E cantaban tamén. E cantábamos. Xa todo xuntar a orquesta inteira. Canta tú, cantaré eu, iremos os dous cantando. Canta quen tuveramos, que os meus vamos xa acabando.